Pois eu, cando era pequena, non tiña moi claro que quería ser de maior, pero miña nai condicionábame a ser médico, porque ela sempre tivo esa vocación. Ao final entrei en farmacia, non entrei en medicina, e durante as prácticas da carreira descubrín que realmente o que me gustaba a min era traballar no laboratorio. E en cuarto de carreira xa me apuntei a facer un traballo de investigación dentro do Departamento de Bioquímica da Facultade de Farmacia e foi aí onde xurdiu a miña vocación científica. Estamos estudiando mecanismos implicados en enfermedades asociadas á idade, entre elas o cancro. No caso do cancro, pois enfocámonos en estudiar mecanismos que nos permitan que as terapias que agora mesmo temos disponibles pois sean máis eficaces e podamos solventar un dos principais problemas que temos en cancro, que é a resistencia ao tratamento. Eu non era consciente destas diferencias hasta que exercín como xefa de grupo. Aí nese momento deime conta de que sí, que as mulleres temos máis barreiras. E non son subxectivas, sino que hai datos científicos, estudios científicos que demostran que debido á educación que recibimos e aos roles de xénero, pois hai sesgos e prexuicios que fan que as mulleres teñamos que demostrar máis que os nosos compañeiros para poder chegar a eses postos de liderazgo. E, de feito, temos a famosa gráfica tixeira en ciencia, onde empezamos máis ou menos o mesmo número de homes e mulleres, pero acabamos en postos de liderazgo un 70% de homes, 30% de mulleres. Vamos perdendo un talento femenino ao longo da carreira investigadora. E iso temos que cambiar, porque necesitamos todo o talento posible para buscar solucións a enfermidades e a outras, digamos, problemas que tenemos a nivel social e que a ciencia é a nosa única ferramenta. Por lo tanto, non podemos perder talento femenino.